pretenden estar arriba en unha copa, tomándome unha copa e levantando a copa, esperando a ver se sinten a derrota. O frío do outono golpeándolles na nuca e eu golpeando a lingua contra a túa tota. Agora frota, frota que sai o xenio como a patata frita, simple pero con ingenio, comando piti seca barba que parece un genio. Xa fun deixando atrás a todos os do meu gremio, logo sempre volvo a ti que lles den os demais. Vou deixar de rapear porque xa son o seu pai, e de dar tantas palizas xa non me parece guai. Vou regresar ao futuro como Marty McFly. Antes deso fago unha parada no camiño para comerme unha tapa, para tomarme un viño. Esto donde soñei desde que era pequeniño. Todos saben que son o máis rap dende Ronaldinho. Os nenos queren ser influencers no TikTok, eu quero ser unha influencia para o hip hop que che entre profundamente como un deep throat e acabar o tema facendo un puto mic drop. Xa chegou a hora, vai rematar un ciclo. Xa chegou a hora e aqueles que pasaban nenos falannos agora. Acende ese micro que non aminora. Teñen moita clase pero non traballadora. Bota pra fora, chaman a esa rapa Zamora. Nacis pola rúa con pintas de Rafa Mora, con arroz igual de pola súa cazadora. E nos medios ninguén os ignora. Fuck, sempre quixeron ser máis ca ti, máis ca el, máis ca ela. Xa temos máis canas que ganas fela. Non fixemos isto por ser estrelas. Ti nunca sonache rap, sonas camela. No más para o puto Abascal, na sala atrás dun cristal. O son da rúa non o cala un fiscal. Querían petar moito neno rollo bisbal, e tras escuitarme o grupo tiñan hernia discal. E agora aquí mos deixar, están poñendo temas nosos a de polo luar. Están chamando localitos que vayamos tocar. Eu morao de vaqueritos pola barra dun bar, cun par de problemas a meia tarde. Teñen moita boca por ela se perde, con todo o que pasa pouco arde. Polo menos dame lume pra prender un verde, verde. Ese medo irracional tira sempre pra diante cando todo vaya mal. Que porque protesto por todo chaval. Non me sei o Padre Nuestro, sei má internacional en jalejo. E logo onquimos rimar, que porque deixamos isto non paran de preguntar. O salseo de merda para Shakira Piqué. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. De gravar aquel tema pola sede do PP. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Por moito que escureza sempre mantemos la fe. ¿Qué pasa, family? ¿Cómo estamos? Welcome. Crecer, aprender a despedirse, rematan etapas. Grazas aí por esas subs e esa xente nova que está deschegando. Grazas aí a Paula Ordóñez por seguir, a Diego Reico por la sub, moitas grazas. Mapi por la sub tamén. Sap 1610 tamén benvido ou benvida, non sei. Elena TRG, benvida. Nada, grazas a todos en xeral. Xa vos botaba de menos, xa non me lembro nin como se fai isto de streamear. Que tal? 15 días sin streamear. Eu penso que é a vez que máis tempo estive, né? Que tal, señora Crise? Benvida, como estades? Bueno, despois escoitamos xa son da rúa con calma porque van a estar aquí, que lles imos pegar un toque. Falei agora con Hugo Feimanaco, están ensayando. Entón, eu calculolle que a idea hoxe era que íamos ver o tema dos Martín Kodaks con calma, pero vai depender un pouco do tempo que se queiran quedar son da rúa por aquí, porque sei que están ensayando. Díxome Hugo que en 20 minutos ou así estarán por aquí. Metémolos, esperemos que funcione todo a primeira, porque non probamos nada, evidentemente, que está no local de ensayo, pero non haberá problema. E despois, dependendo do tempo que se queiran quedar, podemos comezar cos Martín Kodaks ou deixalo para outro día e vemos o que nos podemos liar. Non o vou comezar agora porque senón imos a interrumpilo, pero teño unhas cuantas cousas anotadas aquí para ver. Bueno, que? Botaste desme de menos ou non? Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é. Está aí o Manu
O Manu mandoume un WhatsApp ás 20:59 para que vexades como controla o cabrón. Grazas a Inés Tea por seguir. Mándame unha mensaxe ás 20:59. Eu abrí ás 21 e ponme non andas conectado, que me metín en unha parede. Eu, joder, me cago en Dios, tío. Entras antes de tempo. Pois nada, joder. Foron 15 días sin stream porque, sinceramente, levaba, creo que dende o directo con Rebelión, o presencial, sen un minuto para non facer nada, para non pensar en nada, máis que non facer nada, porque ás veces non fago nada, pero estou pensando en cousas. Traballo, concertos, fomos tocar a Vigo, que por certo, grazas á peña que viñestes, que montamos ali unha festa ben guapa. Historias de Twitch, historias de outras cousas por aí, e dime conta que levaba como un mes e medio así de non poderme sentar no sofá e olvidarme, esquecerme de todo. Sempre tiña que estar facendo algo. Dixen, no, para, tío, porque grazas aí por seguir, Anabel. Dixen, hostia, hai que parar unha semaniña porque Twitch parece que non. Parece que chegar aquí e sentarse e tal, pero ao final está che barrenando a cabeza toda a puta semana, que falas cun grupo, que inventas, non sei que. Necesitaba parar. Collín o fin de semana e fixen o mellor que podía facer na miña vida, que a min o que máis me desconecta da realidade son os videoxogos. Collín, baixeime o Civilization 6 por enésima vez na miña vida, xogueime unha partida, que penso que estiven a fin de semana xogando 20 horas, cabeza en blanco, e o lunes estaba como unha moto. Perfecto. Digo, Ordina, dotaches uns cabalos e todo. No, os cabalos levan aquí 5 ou 6 anos que levo vivindo aquí, levan aí atrás. O que pasa que esta semana convertíronse en estrelas das redes sociais. Diego Reico, o Civi de drogadura, sí, tío. Eu cada vez que me baixo ese puto xogo encima merquei todas as putas DLCs. Cada vez que me baixo ese xogo, non sei, podo me tirar 2 días seguidos sen facer outra cousa. Comer, cagar, ducharme e xogar, sen máis. Sempre digo, un turnito máis. Gañei unha con batalla religiosa cos mayas, tío. Bueno, esto non lle importa a ninguén, pero os lo cuento. Di aí siño xogazo, sí, un xogazo, tío. Non pasan os anos por él, cada vez que o baixo outra vez, é que é un xogo que a mí me desconecta, sabedes? En plan, só penso en eso, só penso en conquistar terras, non penso en outra cousa. Bueno, pois xa sabedes. Despois, virán por aquí Son da Rúa, mañán, sabedes que se despiden na Capitol. Despois preguntaremosles, porque ten que ser duro, facer un último ensaio ou facer un último concerto. Eu non me imagino. Sei que o día vai chegar algunha vez, no meu caso, e non me imagino. E isto xa non é unha cuestión de si tes máis repercusión, menos repercusión, ou todo eso. É algo que levas facendo toda a vida. E o día que chegue dicir paro, non sei, ao mellor eles están aliviados, ou, joder, cando deixase os teus motivos terás, entendo. Preguntámosles despois a ver como é eso de facer un último ensayo, porque eu teño moitas experiencias en moitas cousas, pero nun último ensayo non a teño. Di Diego Rico, tes que xogar a gañar unha partida por cultura, mandando grupos de rock polo planeta, así, non? Penso que nunca gañei unha cultural, tío. Gañei a hostias, religiosas, científica, creo que algunha vez, pero non, creo que non. Vale, imos comentar antes de que veñan eles, para non comezar co tema dos Martín Codas. Teño bastantes cousas anotadas que teño que comentar e que teño que contarvos, que me mandaron por aí. Por certo, antes de nada, non sei, estos 15 días que estiven parados, especialmente esta última semana, non sei que pasou, non sei se en algunha prensa ou en algún foro ou en algún lugar linkaron esta canle ou algo, que estou recibindo avalanchas de temas de grupos e estou super agradecido, joder, de que vos preste soar aquí, porque ao final isto é unha canle na miña casa e non ten maior repercusión, non? Pero reciben moitísimos, tíos. Igual no que vai de semana 15 ou 20 grupos. Vou tentar pinchar todo, vale, pouco a pouco. O que pasa é que con este tipo de directos con xente e tal, con entrevistados é moi complicado. Xa faremos algún directo dos de non ter nada planexado, sentarse aquí, coller unhas palomitas e empezar a ver videoclips. E teño unha lista, non sei, de 50 e pico, 60 grupos aí en espera. Agradezo vos mogollón que, en serio, que hoxe non sei quen me dicía, perdoa que seamos pesados e tal. Non sodes pesados, tío. Eu ás veces tardo días en contestar, porque
porque eso, a veces me apetece desconectar a cabeza. Pero que vos lo agradezo mogollón, joder, y que aparte, joder, que está guai porque dades material para facer contido aquí de música que se fai aquí, está super guai. Entón, cousas recentes que falei con algunha xente para ver aquí ou que vin eu por aí directamente. Deixademe cambiar o navegador, a ver se acerto a primeira. Ben, perfecto. Vale. O primeiro, sabedes que, bueno, a peña de... Bueno, ahora están saltando as notificacións. Cada vez que cambio deste, saltan as notificacións de novo. Vou ter que quitarlas desta estea directamente. Sabedes que a peña de... Como se chaman? De Mutante Creativo, que veñen sendo... penso que Mou e Sócrates, non? De Dios que te criou, non sei se hai alguén máis aí, pero eles dous seguro. Producen este festivaliño que se fai na Coruña. Bueno, festivaliño porque son poucos grupos, pero a nivel de cartel é a hostia, deixademe cambiar aquí un segundo. Vale, aquí o teño. Vale, imos ver. Eu estou jodido con este festival. A min dixo Momou, penso que hai un mes ou así. E dixo, me tes que vir e non sei que, porque aparte temos que facer un intercambio de, como os futbolistas, un intercambio de camisolas. Joder, matoume porque o 22 de abril eu vou estar vendo a rebelión en Vigo. Joder, veñen aquí e sabedes que son moi fan de Fillas de Casandra e non son capaz de velas. Foron a Lugo, que é a miña cidade, e eu estaba camiño a Vigo para tocar en Vigo. Agora veñen aquí, que isto está a 15 minutos da miña casa, e a tomar por culo que me vou para Vigo outra vez. Bueno, teño a negra aí. Sei que están este domingo tamén aquí, pero non as quería verlas en un festival, en un escenario grande, porque tocan nun rollo que pa 200 persoas e tal, e apeteceme verlas de outra maneira. Manu Dido, Fede, que estiveron en Lugo, xa. Ti estiveches ali, tío. Entón, pois, bueno, si estades pola Coruña ou Preto, o festi está de puta madre. Quero dicir, para a peña que lle mole o rollo urbano e tal, aparte do tema dos muralistas, que isto é un asunto que, joder, esta xente, bueno, supoño que todos o sabedes, levan facendo murais. Eu vivo nun pobo de Cambre e en Cambre hai varios destes. Levan facendo murais a hostia de anos, en Ordes está petado e tal, e están guapísimos. De feito, un día molaríame traelos non como Dios que te criou, sino como muralistas ou como peña grafiteiros, ou chamadelle como que irades, porque están increíbles. E xa sei que isto é unha canle de música, pero isto está moi ligado á música. Ao final é cultura urbana, está moi ligado ao rap. Joder, molaría traelos, tíos, para falar deste rollo, porque a min flípame. O sea, a conversión que lle dan ás vilas e ás cidades con este tipo de grafitis é increíble. Entón, no festival van ter parte de muralismo, e o sábado van ser os concertos que Bejo, bueno, que xa sabedes que este tipo que é canario, creo, non? Ou por aí, polo menos polo acento. Que é un rapeiro, trapeiro, chamadelle como que irades, porque agora todo está mesturado, bastante coñecido. Boyanca Costova, que pinchamos antes un tema. Que tal, Cristian, tío? Pinchamos antes un tema porque o sacaron hoxe, que, por certo, a min cheirame a Biz, esa canción. Non sei como vedes vos, a min cheirame a Biz, pero bueno, cheirame así, no? Un poquinho de coña, polo menos, vacilada os rappers old school, e Fillas de Casandra. Son poucos bolos, pero son a hostia. Quero dicir, eu se estivera na Coruña iría 100%. Bejo a min personalmente sudama bastante, pero Fillas de Casandra e Boyanca iría velos de moi boa gana. Divolk, sí, canario, es integrante de Loco Playa, sí, efectivamente, entón sei quen é. E nada, ten unha pintaza este festivaliño encima de Valde, no Parque de Santa Margarida, que aire libre, 22 de abril, a ver se non chove. Estaría interesante, pero bueno, moi boa pinta. Eu iría, pero vou estar en Vigo, entón ese día estou fodido. Xa tentaremos falar con eles. Ao mellor lles pegamos unha chamada polo rollo do festival así uns días antes para ver como vai a movida. Vale, despois, máis cosas que teño anotadas. O Castañazo creo que sacou entradas xa, non? Deixademe ver. Castaña sacou entradas, pero non grupos ainda, non? Creo. Que vin algo outro día, bueno, tiñan un story, xa non se ve. Creo que venderon a hostia, non? Porque o primeiro día sacaron un lote de entradas e un anaco estaba todo vendido, non? Só entradas, non? Vale.
Digo así, yo ya tengo la mía. ¿Veste a Galiza, tío? Qué guay. Pues ahí nos veremos, que hubo castañazo hubo 100%. 100%. Tócame preto de donde nací. Todo, e decir todos e todas ao castañazo, entendo, non? Porque é dos míticos, vamos, ao final é dos que levan aí toda a vida e a peña que lle mole. Aparte o castañazo antes era máis rock, pero agora hai de todo, eu creo que a última vez que fun ao castañazo, que debeu ser a última edición, creo que o cabeza de cartaz era SFDK, non? Se non me lembro mal. Di Cristian, spoiler toca a Ri, pero vamos a ver, Cristian. Ti crees que eu, si eso fose certo, que xa che digo que non teño nin puta idea, ti crees que eu che iba a dicir aquí, que che vou spoiler o cartaz dun festival aquí en directo? Estamos locos, joder. Estamos locos, non. A ver, coño, que no, cada vez que poño un festival aquí non é porque toquemos, carallo. Si non, apaga e vámonos. Entonces, estaría fodido. Pero bueno, si queredes que... Mira, vou aproveitar xa a tirada. Si queredes un no que tocamos, e aparte que joder, teño ganas de ir, porque todo o mundo me fala putas maravillas. Festival a Toruxo, aquí si tocamos. Isto está anunciado, isto podese dicir e si tocamos, sei no 100% se non pasa nada raro. Este festi, xa faláramos algunha vez dele, o ano pasado, me parece, que se fai en Bravo, Sourol, isto é provincia de Lugo, cara arriba, se non me equivoco, non? Isto que estará cara arriba a 15-20 minutos de Viveiro. Pois é un festival que, joder, eu estive vendo e tal cando víramos aquí e é plenamente no rural, pero plenamente no rural. Eu nunca fun, pero cando se anunciou, varias persoas me mandaron un WhatsApp en plan, joder, ese festival mola moitísimo e tal. Evidentemente non é un festival de 8.000 persoas, precisamente por eso, porque está no rural e tal, pero creo que é un festival 100% de bandas galegas e que non sei quen toca, de verdade. Non sei quen, o sea, sei que anunciaron por aquí Airiños a Freba, que isto o anunciaron xa fai un par de días, e hoxe non sei se anunciaron algo máis. Charanga, Alxibeira. Bueno, entendo que están mesturando un poquinho as cousas de día coas cousas de noite e tal. Por lo que teño entendido, creo que o Venres non sei, que alguén me corrixa que eu nunca fun, pero o Venres debe ser así un pouco máis de día, non? Con actividades e tal, e o sábado debe haber xa concertos pola noite da maiores, non? Ou algo así. Di Bruno, eu toquei aí fai uns anos, moi guapo. Que guai, tío, teño ganas. No, e aparte que os festis de... En serio, os festis que son así en aldeas, tío, molan por experiencia. Trátate como comes como en ningún, eso seguro, e é peña que fai con moitísimo cariño e tal, e eso notase, joder. Ten moi boa pinta, teño moitas ganas de ir a este festival. Di Vol, tocaré desde últimos para que a xente recolla antes. Vol, te vas a comer un baneo, me cago na puta, que xa verás. Quen foi por aí? Aparte de Bruno, alguén foi a este festi? Bueno, tedes que ir, vémonos ali, o que é de balde, e a acampada de balde. Vale. Que máis? Vale, outra cosa que sí que quedei teño un par de cousas que dicir que me pediron que as comentase. Esta non me pediron, pero bueno a dicir eu. Hai na Sala Rebullón, sabedes que xa temos falado un porrón de veces, eu penso que a nivel de son, estrictamente de son, coa Capitol é a mellor sala galega. Despois podemos xa discutir que a mellor a ubicación en Mos é máis complicada que evidentemente que a da Capitol e tal, pero a nivel de sala é a puta hostia. E despois, e a nivel de persoas que a levan, bueno, son un encanto. Supoño que máis ou menos todos por aquí as coñecedes, e quen non, pois xa vos digo eu que son xente moi guai que traballan pola... non sei, teñen ali un tema coa comunidade de Montes, creo que un pouco ben por aí o tema da sala, e que van facer un festival ao aire libre. Di Manu, si tamén podemos discutir o cabrón que é Cao, polo resto maravilloso, cálate, porque estou facendo este spam porque me convidou ao festival, entón, se me convida, pois teñolle que facer o spam. Cao é un crack, joder. E van facer un festivaliño ao aire libre, que a mí xa me comentaran hai un tempiño aí atrás, e eu pensei que iba a ser unha cousa máis cativa, pero os dous primeiros anuncios, esperade que este sí que me sei os grupos, esperade que non faga un puto spoiler. Deixademe ver o que está confirmado, por favor. 1, 2, 3. Hasta aquí, non? Hasta CA máis está confirmado. Ok. Bueno,
Por supuesto, fillas de Casandra. Mira, vou retar a unha movida. Buscade un festival que teña polo menos 20 grupos ou así, vale? Un festival grandote, no que non estén ou fillas de Casandra, ou la Duendeneta, ou los Guinmichetos de los cojones. Si atopades un... é que é increíble, no, pero fillas de Casandra merecen realmente, bueno, os demais tamén, por suposto, pero de fillas de Casandra víase vir, sabedes que aquí fomos moi pesados co tema cando ainda tiñan unha soa canción. Víase vir. Hai cousas que se ven, tío. Isto é como cando Leo Messi tiña 16 anos, se veía venir. Non o que foi, pero se veía venir. Di Cristian, se van ata no Ouren, é que increíble. Están en todo. É que é unha animalada. Ti entras un día calquera en... Esperade, que igual temos aquí a sonda ruesa. Entras un día calquera en... Pásamo... Vale. Aquí temos a Hugo. Vale. Deixademe pasar o link. Aí está. Pois eso, que joder, que ti entras un día calquera no Instagram de Fillas de Casandra, vas ás stories, 3 festivales nuevos. É unha puta idea de olla, tío. É unha puta idea de olla. Merece, non están pegando unha petada descomunal. Víase vir e eu non as vin en directo, pero vendo que conta a peña por aí do seu directo, como todos estos festivais que van facer os fagan ao nivel que se supón que van facer, que estou convencido, cuidado, porque é moi complicado e calquera que está por aquí, está por aí, calquera que este na música aquí sabe que é moi complicado, joder, montar un grupo e en un puto ano comerte, eu que sei, cantos festivais vai facer estas rapazas este ano? 20, 30, 40? É que eso é extremadamente difícil. Atopar o clic en un ano, madre mía. O sea, é o que di Volca aí, que son unha excepción. A ver, isto é anormal, absolutamente normal. O normal é que montes un grupo e te comas mierda 5 ou 6 anos e despois, se acaso, levantas un pouco de cabeza, pero isto non é normal. Pero bueno, que me alegro un mogollón por elas. E volvemos a eso, que na Rebullón vai estar tamén o Filloas e vai estar tamén Cea Mais, que é un grupo de pop vasco, que fan cousas moi bonitas. Eu escoitos desde hai moitos anos. Eu non son moi de pop, pero teñen moito estilo, está moi guai. Quero dicir, para ser un festival así, é fora na Rebullón, non é dentro. Van montar un palquiño fora, ao aire libre, e esta peña sabe facer festas, seguro que vai haber ali un churrasquete ou algo, e vai estar guapo. Eu vou tentar ir, seguro. Isto é para 27 de maio. Bueno, unha data cara ayuda. Dademe un segundo. Vale, perdón. Esperade. Perdoa, Hugo, que estaba aquí falando coa xente e non me enteraba. Paso agora a ligazón, sí. No, Hugo que quería era a ligazón do Twitch para poñer un story. Perdade, que isto de facer xestións en directo... Bueno, las cosas del Twitch. Aí vai. Agora sí. Que, por certo... Está funcionando todo directo e tal, non? Porque nin siquiera mirei. Hostia, estamos 51 aquí, de puta madre. Pois nada, eso, Festival na Rebullón. Faltan bandas por anunciar, vai estar moi guai, Ide, facedeme caso, pillade entradas porque vai estar guai. Xa soco que hai, penso que está chulo e o que queda está chulo. Digo, eu que teño sorte de que algo se me spoileo por aí. Vale, que máis? Outra cosa que quería comentar. Sí, vale. Esta é importante. Sabedes, bueno, non tedes por que sabelo. O festival que é o festival que se fai na Alameda en Compostela o 25 de xullo. 24 pola noite, non? 24 pola noite e 25 polo día, creo que. O festival fai un concurso de novos valores todos os anos. A ver, eu non estou moi a tope cos concursos de música, xa vos lo digo. Pero concretamente grazas aí a 82836/54 por seguir, benvido ou benvida. Concretamente pareceme un concurso dos que non me dan noxo. A mí os concursos que me dan noxo son estos de no, e ahora publica e etiqueta 40 personas e quien tenga máis likes, non sei que, porque eso non son concursos de música, son concursos de inxeniería social ou de coleguitas ou de movidas así. Hola, Ana Couso, benvida, tía.
Entón, este concretamente non é así. Este festival ten un xurado e o xurado elixe o gañador que vai abrir o festival, que xa vos anticipo que eu me sei o cartaz do festival e este ano é descomunal. O sea, ides flipar, o sea, é top. Guardade a data porque sabedes de que pau vai o festival. Xeralmente son bandas galegas, ás veces algunha de fora e tal. Xa vos digo eu que si guardades esa data non vos ides arrepentir, home. Depende do estilo que vos mole, pero polo xeral hai un nivel moi alto. E a banda que gaña o concurso abre o festival e cobra, non sei canto lle pagan, non me lembro, habría que ver as bases. Non o sei, pero é un festival moi guai, que ten un ambiente moi guai. Eu toquei 2 veces aquí e é unha festa, é o Día da Patria, é un festival moi agradecido de tocar, ademais, porque a peña vai do revés. E inda que abras, vas ter peña. O sea, no festival hai xente, a primeira hora, raro é que non toques para 500, 600 persoas. Entón, di Volk, aí gañou Son da Rua no 2017, mira como acabaron. Pois mira, por exemplo, xa vos digo que eu non son moi de concursos, pero neste caso sei como funciona porque eu estou no xurado, vale? Ahora diredes, tongo, non sei que tal. Podedes dicir, podedes poñer tongo aí, non hai problema. Pero animo vos a que participedes porque quedan uns días, vale? Para, creo que remata, mira, o 17 de abril. Quedan 4 días para participar. Joder, sinceramente, non sei se debería dicir isto, pero non se presentaron moitísimas bandas, Presentáronse grupos e tal, pero non unha barbaridade de grupos. Entón, joder, se tedes un grupo e estades comezando e tal, anotadevos porque é unha oportunidade de arrancar, vale? E xa non só de arrancar, sino de que vos escoite peña que eu son un matao, vale? Pero no xurado hai xente, vimos dicir importante, vale? Sempre está guai que vos boten unha escoita e tal. Despois, este tipo de festis, a ver, para min Novos Valores ten que ser peña que este comezando, vale? Eu que se apunta un concurso de Novos Valores, un grupo que leva 15 anos tocando, si as bases probablemente o permitan, pero para mí non é un novo valor, vale? Pero, joder, se tedes un grupo que está comezando e tal, de feito, eu personalmente lle enviei unha mensaxe a varios grupos de rapaces que coñezo e lles dixen, tíos, presentadevos esta movida, joder, que tal? Entón, pois nada, anímovos aí a participar porque o premio está guapo. Tocar no festival é a hostia, tíos. Digo en serio, eu, joder, son moi afortunado de ter tocado nos mellores festis de aquí e o festival é moi especial, é moi especial. Público moi afín. Nas bases creo que está que hai que cantar en galego. Estou ao 99% de que sí. Se cantades en galego, o público que hai neste festival é 100% afín. Porque é o festival, coño. É xente que máis ou menos desa tendencia, vale? Entón, joder, anímovos a que participedes, que é unha lástima que non sei cantos grupos hai anotados, pero que é unha lástima que, joder, que non haxa unha avalancha, coño. Nun festival, nun rollo destes, normalmente se apunta mollón de peña. Ao mellor é que non chego a moita xente porque as redes sociais sabedes que últimamente é unha movida, publicas unha cousa e un día o ven 400 e outro día o ven 100, pero bueno. E penso que non se me queda nada máis por aquí, así de cousas que tiña encargadas dicir. Si teño notado unha cousa máis para facer un poquinho de tempo antes de que cheguen Son da Rúa, e é que non sei como pasou o tempo, pero esta canle vai cumprir un ano, peña. A finais de mes, creo que o día 28 de abril do ano pasado comecei a streamear. Vou vos ler aí un momento. Di Martín Mazas, falando de festis, meu pai acaba de entrar na habitación e mandache saúdos de parte da xente que facía o cruceiro Rock de Cruces, que estivestes no 2016. Hostia, que guai, tío. Di, ahora cando dís que vos tratan como a merda. No, lembrome dese festival perfectamente. Tocou, estaba o Manu por ali, tocou Porco Bravo, tocamos nós. E non me lembro do resto de grupos. Non me lembro, pero sí. Lembrome de tocar ali. 100%. No, e non nos trataron de puta madre, que o que vos digo eu, cando tocas en festivais, bueno, este non é que sexa 100% rural, que en Vila de Cruces, que unha vila, pero joder, vaya panzada de comer. Lembrome perfectamente cear e sair a tocar feito un Cristo xa. Diboa el resto borroso. Pois nada, iso, que, joder, que fai un ano, tíos. Que empezamos coa movida esta,
joder, flipo porque pasoume super rápido, como pasa o tempo, xeralmente. Polo menos a mí pásame voando. E comezamos aquí sen ninguna expectativa máis que pasar o rato e, joder, a cousa medrou e nada, que grazas por vir por aquí e que xa pensaremos algo para facer, quedan 15 días ou así, xa pensaremos algo para facer aí modo aniversario, haberá que facer un directo especial, non sei, si chamar a peña, si montamos aquí, non sei, algo haberá que pensar, non? É que non teño ganas de pensar, se vos digo a verdade. Se tedes algunha suxerencia, pois xa mo diredes. Di trastornado, coñecémonos esa noite. Efectivamente, tío. Efectivamente, lembrome perfectamente de... É máis, vou vos contar unha anécdota moi bonita. Igual me mata alguén aquí. Pero, di Hugo, entramos. Ok, tío, un minuto e entro. Nese festival, o noso baixista, Maci, coñeceu a que hoxe en día é a súa muller, que se casaron este verán. E sabedes onde se casaron este verán? En Vila de Cruces. Fómonos todos a Vila de Cruces a que se casaran os dous cabrón porque se coñeceron nese festival. Así que, para que vexades se nos lembramos ou non dese festi. Joder, e tanto. Aparte unha peña encantadora, joder, pasámoslo moi guai. Imos lle dar aí un aplauso e o Gallá algún día volva porque polo de pronto están out. Dio Manu, aí surxou o amor. Eu lembrome, 7 da mañán, irme para non sei, tiñamos unha habitación. Estaba en Raiva tamén, joder, estaba Xaviño, xa me lembro. sí, que me lembro desa noite. E eu lembrome irme para o hostal e ali quedaba o Maci quedaba ali picando pedra. E lembrome levantarnos porque me avisaron que me levaba o coche a puta grúa porque había feira e eu deixara o coche no medio da praza e levanteime, non sei, ás 11 ou ás 12 da mañán e ali seguía o Maci picando pedra, tíos. E aí o tedes, casado. Así que, ás veces, foi moi divertido ese festival. Vale, imos ver si están por aquí. Igual están xa na reunión aquí Hugo and Company e están flipando contando aquí historias de amor. Ainda non entraron, Voy a poñer cando queirades. Espera un minuto que temos que entrar co móvil. Empiezan os problemas técnicos. Vale, me encanta. A ver, imos cambiar aquí mentres. A ver, teño un audio de Hugo. Vos pensades que se pode poñer no micro? A ver se non é unha locura. Danos un minuto, meu, que xusto este PC non ten cámara. Que somos así de listo. Era un detalle importante o da cámara, tío. A ver, se queredes entrar sin cámara, sen fallo, Pero nada, co móvil, baixa de app, entrade na reunión e non debería haber moito problema, tío. Di Nuki Gali aí, merda, cheguei tarde para as historias amorosas. Nuki, contei aquí a historia, porque nos falaron do Cruceiro Rock, que era un festival que se facía en Vila de Cruces, e contei aquí a historia de que cando fomos tocar ali, o Maci e a María se coñeceron ali, joder, e hoxe en día son marido e muller. Eso na historia da arritmia queda para sempre, eso. É así. Bueno, pois imos esperar a ver se nos entra aquí esta xente. Lindos florecillos, dino que aí. Sí, a verdade é que vaya par de locos. Un bico aí para eles dous. E nada, despois cando marches da rúa, non sei se depende do que nos liemos con eles agora, vale? Se van dentro do móvil seguramente que non se quedan moito rato. Cando imos facer un sorteo, xente, sabedes que presentan o disco, joder, madre de Dios, fan a despedida mañán, Dito, benvido aí, tío. Fan a despedida mañán do proxecto de Son da Rúa na Capitol e teñen un sold out feito, pero hoxe pola mañá Hugo díxome, tío, sobranos por aí algún convite e ímolo sortear pola noite. De feito, joder, vin que había peña por Twitter buscando entradas e toda hostia, así que despois facemos o sorteo aquí cando eles queiran. Creo que son 2 convites, ou seja, a quen lle toque poderá convidar a alguén. Despois preguntámosles a eles exactamente como é a movida. Eu levo dicindo ya a Hugo durante semanas que non podía ir, porque realmente non podía ir, pero fixen inxeniería na miña axenda e penso que mañán vou ir ata Capitol. Eso sí, teño ir, velo e volver. Últimamente vou aos concertos así, vou correndo, volvo e tal. Pero bueno, tiña ganas de estar, joder, porque Son da Rúa son un grupo que che poden molar ou non, pero que, joder, que foron e que son moi importantes, joder, que moven un mollón de peña, que teñen unha ideoloxía moi marcada, que van coa súa verdade por diante e que son honestos, e que, joder,
eu penso que temos que valorar, e agora xa poñéndome un mínimamente serio, temos que valorar a xente que pasou por aquí e fixo cousas importantes como facer un soldado na Capitol. Podémonos botar as risas que queiramos, pero facer un soldado na Capitol non o fai calquera. E calquera que teña unha formación musical aquí sabe o duro que é vender todas esas entradas. Inda que sexa despedida, da igual. Vender 10 entradas é duro. Vender 20 é duro. Vender 100 é moi duro. Vender 200 é durísimo. Encher a Capitol, tens que ser un grupo a nivel galego grande. É a realidade. Moita xente intenta encher a Capitol e se come unha hostia. Eso é así. Entón, joder, hai que despedilos aí como merecen. Bueno, como vexo que non entran, deben ter problemas aí co móvil. Vexo tal día, volvo a Capitol tras anos, a última vez fora na presentación de ZR que tocaches tío fit con eles. Pois sí, nos vemos ali, tomamos unha, tío. Xa che digo, eu vou ir así un pouco apretado de tempo, rollo ir ao bolo e arrancar, pero apetecíame mogollón de ir, tío. E aparte, joder, que teño ganas de ver a mogollón de xente de colegas, joder, que van a colaborar ou que van directamente ao bolo. Vereino así modo tranquilito desde atrás e tal, porque non me podo engorilar moito que volvo en coche, pero guai. Como ainda non están conectados, vos contar o que podemos facer. Hostia, estáse vendo ben o directo? Porque estou non vendo aquí. Vale, que eu tiña a pouca resolución. Estáse vendo guai todo, non? Perfecto. Vale, vos contar un pouco cando marche son da rúa, ou se non, facémolo outro día, vale? Ao mellor, incluso ata o domingo non é mal día para facer isto. Imos facer unha movida cos Martín Kodaks. Estiven facendo un traballo previo, vale? Porque o ano pasado o directo dos Martín Kodaks estivo divertido, houve peña e tal, pero a mí fixoseme pesado. A mí personalmente fixoseme pesado, porque son moitísimos grupos, tíos. Son unha barbaridade de grupos. Entón, estiven buscando algún criterio para ver os que considero por algún criterio que poden ter máis opcións de gañar, para esos analizalos un pouco en profundidade e facernos unha quiniela, vale? Facemos enquisas entre nós e tal, como sempre. Entón, a ver, isto non é o criterio máis xusto do mundo, non? Pero sí que creo que sirve un pouco para filtrar. E isto que se me entenda moito, porfa. Non quero dicir que un grupo sexa mellor que outro por ter máis escoitas en internet, nin moitísimo menos. Eso non funciona así. Pero os Martín Kodaks non son un concurso de cancións. Se fora un concurso de cancións non habería máis collóns, se quixéramos facelo ben ou quixera facelo xurado, que escoitarse todas as cancións unha a unha e valorar que máis che mola. Pero os Martín Kodaks ao final tamén son moitísimas grazas aí a toda a xente que está seguindo. Espero que non sexades bots para entrar no concurso, cabróns. Porque tantos seguidores así de súpeto, supoño que non? Fala de aí no chat. Dicir, no soy un bot. No soy un bot. Entón eso, que o criterio que vou seguir e que xa estiven facendo, mira, podo vos ensinar un pouco. Bueno, aí xa alguén nos dixo boas, vale, non é un bot. Benvido ou benvida. O sistema que vou seguir un pouco para filtrar van ser os ointes mensuais en Spotify. Xa vos digo, isto, joder, a ver, é moi ambiguo, vale? E aparte, é ambiguo por varias cousas. O primeiro, entre categorías diversas, vou vos ensinar agora, non ten absolutamente nada que ver os ointes que podes ter en metal como en músicas urbanas. En músicas urbanas, botas un peido e tes 500 ointes, porque o algoritmo... Hostia, tío, pero como tanta peña... Ai, grazas por esa sub, Antón, tío. O algoritmo de Spotify, porque hai moitos máis ointes de músicas urbanas, trap, rap, etc., potencia moito máis esas bandas, entón teñen máis ointes de por sí, vale? Se ti fas música de nicho como música clásica, evidentemente non te vas a poder comparar co número de ointes que ten un de pop, vale? Pero eso, dentro da mesma categoría, pareceme relativamente xusto para ver quen ten algo de repercusión. Vale, despois aí podemos filtrar 10 por categoría, 5 por categoría, non o sei. Pero había que meter algún filtro, porque este ano se apuntou moitísima peña, tíos. Mirade, fixen unha cousa que con categorías que quero ver, ir filtrando, vale? Ir filtrando e ir vendo un pouco, pois, cantos ointes ten cada grupo, vale? Entón, eu supoño que joder, que me doe, pero que non podemos ver tantas cousas, que esta xente, por exemplo, que ten en un mes
20, 30, 50, que igual son a hostia de vos, que non ten nada que ver, xente, que isto é un concurso de que grupo tuvo máis relevancia no ano, vale? Non é de quen é mellor. Pois poñeremos un lugar a partir do cal escoitaremos, pois eu que sei. É obvio que se tes un grupo como Carlangas, que non é un grupo, é o cantante de novedade. Entramos aquí Xa temos peña aquí. Dani. A ver, espera, dimos cambiar e logo seguimos con esta movida. A ver, quen anda aí, joder? A ver, imos ver se os vemos. Aquí non se ve a ninguén. Non te des cámara, capullos. Como no, tío? Agora sí, joder. Aí, Hugo, que pasa? A ver, que lles mandamos aí un aplauso. Escoitades vos ou que? Vou colocar o móvil, Iván. Coloca aí o móvil, Iván. Boa, vaya feira te desmontada, Upa, que me mato. Esto está en directo xa, Somos Hugo. abuelos aquí, pero somos así de guays. Vale, estamos no directo xa, ¿no? Está todo Dios vendo este despropósito, Bueno, a ver se escutamos algo tamén. Non escoitades? Que intentamos entrar no PC, eu non me vexo aquí, tío, estamos cortados. Estades guai, Hugo, estades guai. Escoitades ou non? Sí, sí. Que che poño o tripo. Vale, salides Alex e ti agora mesmo. Iván está intentando vale. solventar problemas técnicos co ordenador, pero creo que vai ser viable. Si se pon... É para que poñas o trípode no medio. Como aquí enganchas o móvil. non vos ralledes que estades ben, Estamos ben. Sí. Estás perfectos. Sí. Se A Iván... explicación de todo isto é que vamos a conectarnos dende un PC, que estamos aquí ensayando a full. E non ten cámara ni micrófono. Non ten cámara ni micrófono. Demos conta, xa estamos no chat para unirnos. Grande. Espero que o directo de mañán este mellor preparado que este, non? Un pouco millón, pero tampouco. Hostia, cuidado. Que vai con retardo, non me entero se salimos e non saímos. Ti sabes medio cortado, Iván. Si te botas un chisquiño cara a Alex... Con grito terás que botar un poquinho para lá. Espera, que podo... Espera, no, espera, de que... Fa huevo, dademe un segundo. Perdoa de chat que seguramente non vos estedes enterando de nada, pero agora o solucionamos, Que pasa? Estaba aquí. Vale, eu penso que guai. Joder, estamos nun tren del hype, tíos, pero eu só pasar destas movidas. É que se está suscribindo moita peña, moitas grazas aí, xente, de verdade. Son da rúa, xente, temos aquí 70 e pico persoas, sabedes? Así de risas agora mesmo, así que nada, que vos está mandando aquí uns aplausos, tíos. Que tal ese último ensayo, joder? Bueno, bastante movidito. Bastante movidito. Estamos aí, ao final non enseñamos demasiado, pero bueno, estamos tan bosque, xa está todo feito. Sí, ao final un par de temillas e para casa. Iván, sabes cortado, tío. Si movedes... Se movedes... Aí está desmayados, aí estáis perfectos, tíos. Bueno, e contademe unha movida, que eu me preguntaba isto antes, porque non sei, que cojones se siente cando faz o último ensayo dun proxecto, tíos? Supoño que é un momento emotivo, non? Eu creo que eu non son moi consciente, ou polo menos non son moi consciente, o sea, non... É como que non somos conscientes de Eu creo que non noto nada especial, o sea, é así como un ensayo así un pouco... O sea, porque veo máis xente, viñemos de HZ e así, e estamos aquí un colega, Dani... Métete en cámara aí. Estamos aquí grabándonos aí... Que pasa? Estamos grabando. Xa vexo a cámara por aí, tío. O sea, que nada, un ensayo normal para vos, entón, o que? Sí. No, a ver, tampouco normal, pero foi como que foi as máis presas de que chegamos, empezamos a Estuvemos montar tal... máis xestionando cosas de mañá, ao final que... Hostia, tío. Estamos aí intimando cousas que para ensayar. É que ten que ser unha aliada guapa, non? Porque tedes un feixe de convidados, non? Cantos son ao final? 150, casi. No, convidados. Cortamos esto. Capela, último tema. Os 150, a ver. Hostia, estaría guapo eso, Quen vende convidado? Porque vin que viña Jasper, que viñan aí os ZR. Quen máis? Sí, vai vir o Garchu e o Pedriño a facer aí a colabo que temos con o ZR. Vai vir Navia a facer o tema de Éxodo. Ajá. Vengo o Pirata tamén, ao final eso. Sí, o Pirata vai mandar uns temiñas aí antes de HZ. E logo que máis vai vir, veñen unhas pandereteiras para facer cultura crítica con Jasper, que son de Pontareo, de Lí. Que guai. Que máis? Nos olvidamos de alguén, joder. HZ tamén, a facer un tema de Chamate con Canela que gravamos con Les Fallamos. Bueno, e máis. Creo que ninguén máis.
Pero bueno, Bueno, se nos olvidamos de alguén que nos perdone que somos un pouco colas, pero creo que están todos. No, sí, están todos. O día previo a un concerto así, tío, normal que se che olviden as movidas. Tedes que andar a 1000, supoño, non? Con 1000 caralladas. Sí, aparte eu xa son nervioso de por sí, hoxe, tío, me subía polas paredes, xa non choio, yo, non paro. Pero mal que son tranquiliños. Sí. Menos mal que a mí me la suda. Hostia, tíos. Pois si tivera que apostar cal dos tres é o máis tranquilo, diría que Hugo, tío. Parece o máis tranquilo. Pode ser, sí, parezo, pero bueno, son, igual estes días. Que A ver, son máis nerviosos que ti, físicamente, por lo menos. Externalizo máis. Iván non quería ni meter o tracklist feito no programa. Dice, mañana ya voy metiendo. No, sí, joder, nas pruebas. Se la chupa todo. Nas Iván pruebas, tocando nas pruebas. mañana en Vimianto aí, en Cando, el festival. mira, cando carguei un tema que non era, pero de coincidir, decir, hostia, esta base non era. Oxe, normal que mellamos nos ensayos. Tío, non cuspas para arriba hoxe, tío. Non cuspas para arriba hoxe que mañan a lías, joder. Buah, espectacular. Cuento lo grabado, así que non Sería hay problema. espectacular. Las rutinas y todo, está todo. Vai tranquilo porque, claro, playback todo. Estades en Claro. familia, joder, ao final. Que digo eu, No, tíos, vos contábades facer un sold out en Capitol, porque son palabras mayores eso, A ver, no sabíamos que era o último e contábamos o mellor, pois iso, facer sold out. O que non contábamos, obviamente, era facer sold out Xa. si foi en dezembro ou a finais de novembro, a falta de 5. Sí, ou sí que, o sea, igual me levaba un chasco, pero sí que esperaba sendo o último que o mellor puderamos facelo. Pero que non me esperaba que grabamos, non sei, 3 horas así de entradas e levamos a mitad da sala, xa. O sea, eran... Sí, como que Sí, 3 horas. 300 entradas en nada. Abrí o móvil e abrí 400 e dixo, buah, mira que vamos a hacer soldado o primer día. E no, está muy duro. Pero por un momento que pensei, dixo, mima. Joder, tíos. La animóse super rápido, peña. Despois sí que as últimas cousas, o mellor tardaron un mes pico en venderse, sí. Deixademe agradecer, porque se está a peña suscribindo aquí como locos, que imos nun tren do hype destes no 50%. Moitas grazas, xente. Non fai falta que gastedes a puta pasta, en serio. Si tedes Primes, eu encantado, pero non gastedes a pasta, que isto non é por cartos. Unha historia, tíos. Foise má fresa. Iba vos preguntar unha historia agora e non me... sí, que nos pregunta Volk aí no chat, que coñecedes a Volk. Si é a primeira vez que actuades na Capitol? Solo sí, ¿no? Solo sí. Tocáramos a ver con Nao, fixemos a cultura crítica. Pero en colabo, non? O sea, non fixestedes un bolo, non? No, estuvemos backstage e, bueno, escenario e tal, pero completo, bolo. de cultura crítica, e logo eu sí que obviamente a ver conceptos ali, pero de actuar completo, non? É un sitio de puta madre para tocar, tíos. Mola moito, Eu solo fixen un bolo ali, pero bueno, bolo enteiro, despois sí que fixen varias colabos, pero é un sitio caralludo para tocar ali. E tengo un camerino, tío, que, bueno, eso vai ser unha festa 100%, non? Sí. Un camerino como tiene que ser, joder. Sí, sí. Máis grande que moitas salas. Xa che digo, tío, xa che digo. O camerino da Capitol ás veces ten máis perigo que o que hai fora, tíos. Bueno, mañan vai ser unha mestura entre festa e enterro. Vamos a estar ali de dramas e de fiesta, a la vez. Máis festa que enterro. Sí, eu creo que non vai ser tan tranquiliño, un momento. Sí, joder. Home, eu entendo un pouco a Hugo, tío. Eu non sei, é que non teño nin idea de como estaría un día así. Vai chegar, joder, a todos nos vai chegar. Como chega a morte, chega ao final dos proxectos, é o natural. Pero eu teño aí a sensación de Hugo tamén un pouco, non? De que non sei se sería un día triste ou un día feliz, tío. Home, con un sold out en Capitol tedes vos que ir coa cabeza moi alta, joder. E moitos colegas e tal, como que nos vai dar pena, pero sí que é un día de celebración. Eu creo que as penas van a vir máis iso, luns ou así, ou cando pasemos un pouco a resaca do concerto, vai ser en plan de, hostia, e agora que... Pero mañan creo que, o mellor nos emocionaremos aí, pero bueno, vai ser un festón. Sí, no momento vai ser festón, o que pasa que ao final é iso, moi especial, aparte porque tuvo concerto, joder, ven colegas un dos mellores colegas de Holanda que está hoxe aquí aí na cociña tomando algo, ven moita peña coñecida, moita xente por tareas, familiares, todo como unha mezcla de sensacións entre o último concerto do grupo e todo iso que engloba o último concerto, que bueno, é como, pero bueno, vai ser unha festaza seguro. Xa supoño, tíos. A verdade é que, joder, que sabes que cho dixen, Hugo, que eu tiña complicadísimo ir, tío, pero empecé a quitar mierdas da xenda dun lado para outro e mañán creo, si nada se torce, que vou estar, tío, e que teño ganas de vervos. Que vos vin na Candeloria. Que pasa que é unha Candeloria... bueno, en vos iba guai, porque era o primeiro, tío. Ti biches, Hugo, tío, que nos liaron outro día en Instagram. A min, particularmente. Non o biches, non? Que foi? Joder, tío. A Rachel subiu un vídeo de ti e eu vendo a daqui da ría dende atrás e eu iba como un puto piollo, sabes, que me tropezo cun cable, tío,
y que casi me callo y ti te descojonas de mí, sabes? En plan, Rachel, tía, non me... Eu estaba intentando convencer a xente para subir ao escenario, a xente do público. Oh, no, Porque que vamos a subir ao escenario. Joder, claro, tío, con o último bolo ás tantas da mañán e temos unha paparache ali. Rachel, non sei se estás no chat, pero estás fichada, cabrona. Que cojones é eso? Pero bueno, gajes del oficio, non pasa nada. Bueno, e, tíos, quedamos algunha conta pendente por saldar? Algún beef que soltar? Algunha historia que tal? Ou mañá quedades a gusto? Eu, por exemplo, eu creo que non. Eu sí que me enfado o mellor no momento, pero eu son bastante pouco rencoroso. Por mí, os 4 días me axuda bastante. O sea que eu vou me empado. O sea, o objetivo do grupo está cumplido, non? Entendo, porque, joder... Sí, nós na música galega cumplimos. Total. Cando falexeu con a guitarra ali botando unhas cervezas. Que, por certo, o local no que empezamos a quedar mítico aí de Fumeteo, Birras, da ardeu este ano, o sea que bastante, bastante, o grupo acabou con empezou no local que ardeu, un mítico local así de aldea con catro aislantes na parede e tal, eran aislantes aí eran dun frigorífico, creo, industrial, algo así, plantou lume e iso ardeu en 10 minutos, creo. Joder, e tío. bueno, se acabou son da rúa. Bueno, é unha premonición, joder. Está guai. Supoño que as expectativas superadísimas, non? De cando comezastes con aquela movida, porque cando un comeza... Claro, que cando un comeza unha historia destas non pesan en... Supoño que non. Porque empezamos a tocar xuntos e como levamos uns cuantos concertos xuntos e éramos moi colegas e tal, porque éramos Alex Armosio e Z nos concertos que había por ali para contar eso, sí. E chegou un momento que dixemos, bueno, teremos que poñerlle nombre a isto, non? Porque é un pouco cutre se era como Armosio e Z. Fixemos o nombre do grupo, pero empezamos improvisando un pouco. Pues. Eu comprei un micro, empecé a producir, empecé a gravar a miña casa e non sei que. Sí, claro, e pouco a pouco fomos subindo, pero tampouco, que pretensións tampouco había ninguna. Como que non teñamos xa expectativas de facer a cousa mínimamente seria. Foi un proceso cos anos. Nos gustaba e a peña empezou a gustar tamén, e que, joder, abriuse nas portas e aproveitámonos, pero tampouco foi nada... Joder, foi Como cambiou a cousa, non tiñamos intención de facer unha cousa seria, a Hugo ahora mismo sendo papá do puto grupo. Bueno, os anos pasan, amigo. Todo tenso, joder, que isto non... Vale, que non somos un pouco pasantes tamén. Sí, tamén alguén tiña que facer ese traballo. Mira, en Arritmia non hai alguén aí que queda desas, pero por norma, o sea, por norma todos os días, que quedas ás 3 con él e te aparece ás 3:40. Entón xa tes que hasta falar cos managers do grupo para que manden fillas de ruta con media hora de antelación. No, tío, en eso, mira, haberá outras cousas, tío, pero non somos puntuais, tío. Si quedamos para ensayar unha hora, como moito 5 minutos. Mira, posiblemente o que máis impuntual podería ser é o batería, pero ensayamos na súa casa, entón imos nos ali, entón está. Perdón, así de todo. No, pero nos en eso guai, tíos. Non temos moito problema. Bueno, despois agora falamos do bolo, por si tedes algo especial aí e tal, pero despois facedes unha postfesta aí no Sonar, non? Sí, imos ali a beber un pouco, a os bailes, non? Fixemos, Iván non quere pinchar reggaetón, entón temos unha playlist para bailar un pouquiño aí de todo, un pouquiño de todo, non só reggaetón, obviamente, non? Pero música que no es la purista, la que le gusta a él, el drum and bass puro, ario. Entonces, pues vamos a pinchar unha lista de Spotify y luego pinchará el drum and bass cando xa temos un pouco máis todo. No, drum and bass e outras cousas, vale. Que guai. Eso nos vendo que se tercia a noite, se conseguimos facer funcionar o equipo da sala con... Iso vai ser como este directo un pouco, sabes? De sobre a marcha iremos mirando de que funcione. Este directo vai perfecto, tío. Non que, con la nosa parte. Foi un minutiño aí, agora está indo mallado, joder. Ya digo, iso temos aquí unha cámara de puta madre, pero este tipo non no, un micro. Se que eu acabo de pensalo, realmente podíamos utilizar conectarnos co teléfono e coa cámara. Está perfecto, tío. Hostia, el simplemente o único que teria que facer é non visualizar o que se está reunindo co móvil e visualizarlo do ordenador. Está perfecto, tíos, non borralle de sí. Joder, hoxe xa sabíamos que era así un rollo de post-ensayo, tío, que a mí tamén me facía ilusión atracar pues aí no medio do recién ensayados, tío. Está moi guai.
Entón, a posfesta entendo que é un pouco improvisada, non? Ir salir, pero non ides collar, tío, que a sonar é moi pequena e a peña vai ir para ali 100%, Claro, non, e que a movida foi, nos pensamos en se anuncialo ou non, que pasa? Eu dixen, joder, eu quero acabar o bolo, tío, e poder ir con os colegas de Pontacas e a peña así máis achegada e tal, pois a tomar unhas copas e, sabes, non estar aí no mítico garito que está Claro. petado, aí que non poden falar, tal. Entón dixemos, va, pois buscamos algunha sala como para, ou unha sala, algún garito para Mais tal. ben un pub. E ao final, pois como que dixemos, va, pois falei eu con Miguel, co da Sonar, moi majo e tal, e me dixo, sí, joder, montar aquí o que sea. E o anunciamos como after party, un pouco, sabes, non é un Bueno, after a party ver. organizado. Bueno, vai ser iso, ir a tomar algo ali, e logo iban pinchar algo, poñemos un pouco de música nós, pero bueno, vai ser un rollo para ir tranquilos a tomar algo, pero sí, a verdade que anunciado e tal, linda se vai petar. A ver, 60, 70 persoas ou incluso 100 apretadas eu penso que collen, pero moito máis non. Pero bueno, o resto que van na rúa, tío. 180, pero 180 ali como sardinha. Eu creo que 100 e algo, Sí. Bueno, é circular, engaña moito, eso é certo, que Onde, Eu creo que non entran. Pero bueno. As persoas entran aquí al lado. A ver, ao final non querías ir a un garito a tomar copas apretadas. Bueno, mañá entra xente ali. bueno, e se non se tamén se bebe na rúa, que tampouco somos Varios colegas. Pouco complicado. Grazas aí a xente que está seguindo, tíos, que non vos dou leído o puto Mafis. Moitas grazas, tío, aí por seguirnos. Puto mafi, espera que o traemos para cá. Quen Espera que puxo? o- Ai, que o tedes aí. Trae Trae aí o puto Mafis, que lle dou as grazas en persoa, joder. Está liando unha bola. Pero canta peña estades aí, tíos, que está desde mañá ides ir de resaca. Están, sí, no, están a vasos de ron, que eu lo mirei, joder. Bueno. Esta xente está borracha, me cousa. Mañá cancelación, tíos. Mamá. Que pasa, puto Maquis, tío? Aquí tiene muy alto. Baixa. A maior fan da... Hostia, tío, que non é este é fora. Digo Hugo, tío, e digo que mañá ides ir de resaca, mañá cuidado, cuidado coa gorxa, No. Non me vin, Dúas cervecitas, nada máis. No, hostia, vamos a gravar o directo entero para Ai, sí. documentar para colocar en YouTube, como para... Hostia, non sabía eso, tío, non sabía que o grabades en directo. Sí, vamos a Sí, vai gravar a Peña de Trece Amarillo. Vamos a Qué ter guai. realización sin directo e despois aparte van a estar grabando o rollo documental e tal tamén ali. Pero ides ter, o sea, ides ter a pantalla do fondo cos vosos caretos ou non? Eso solo é para gravar para... Realización en directo. No, realización en directo leva confusión ao Castro, sí. Entendo. Pero, joder, está guapo, tío. Pero eso é unha presión, pero está de puta madre, unha lembranza de puta madre, joder. Como de Nao, vamos. Como que fixeran Nao ali en Amio, ¿no? Bueno, pois este é o puto Mafis, que venden de Holanda a vernos. Un dos meus mellores colegas. grande que tamén aplauso traen aí para un- él, hostia. Sí, señor. O sea, xa que entendo que o videoclip ese que tes en Holanda foi indo a visitar ao teu colega, ¿no? Grabou Noel, o filmmaker. Espera que ahora escutamos baixinho, tío. Non sei por qué. Sí? Sí, non sei por que escuta tan baixo. A ver, fala. Hola, sí, probando, 1, 2. Escuta baixísimo. Escoitase baixo agora, sí. Voulle preguntar aquí a xente do chat. Vos escoitadesme ben, chat, ou non? Espera un segundo. A ver. Sí, eu penso que a xente do chat sí que me escoita guai, Espera. No, está. Bueno, pues nada. Esperade, que senón Sí, vai a veces. Por momentos todos máis alto. será un tema igual da conexión. ou algo. Sí, escutamos algo. A ver, espérade, que intento subir eu aquí un pouco para vos, pero é que o teño a tope, se non vai picar. Nada, se fai. No, ahora escoitamos ben. Vale, bueno, perfecto, tíos. Pois, bueno, e, joder, supoño que o día antes de facer un bolo de despedida non é o momento para preguntar esta historia, pero tedes algún plan, algún de vos para despois, algún proxecto en solitario, algún proxecto común, ou ides pegarvos un descanso e xa se verá? Ben, empezo dicindo. Sí, tengo un grupo de bachata. Tensión aí, Me voy a dedicar al parkour ahora. A ver, no, empieza en serio, Iván, por favor. Joder, empezaste. En serio. Nada, pola miña parte, aparte dun pequeno descanso, pois a miña idea é seguir coa produción, pero igual máis enfocada na música electrónica, pois co colectivo que estaba, saben, antes incluso de estar con Son da Rúa e tal, retomar un pouco o proxecto ese que tiña abandonado nos últimos anos. Hola. E tal, co grupo. Bueno, Non se me ve. No. agora sí, depende, cando te botas para ele, sí. Sí, no, que está fora todo. Vame botarme. No, agora estás dentro. E vos, Alex e Hugo, que? Tedes algo en mente ou ide rascalo o carallo un pouco? A ver, eu estou tramando se venen cositas, Sí ou que? pero non sei ni cando ni porque quero toda a calma, o sea.
Pero desconectar e Xa. parar un pouco de la rueda dos concertos, todo iso. Pero bueno, sí que teño ideas na cabeza para facer algo, pero bueno, o sea, non podo anunciar nada porque tampouco E será bien. don Hugo O sea, EZ non- que? Eu teño ideas tamén, teño a idea de sacar un disquiño aí, cun produtor galego que coñeces, que xa teño aí algúns beats xa con letras, pero bueno, tamén non teño plazos ni nada, se me Podo moita calma. imaginar. Como? Que me podo imaginar quen é. Que me podo Sí, imaginar. ¿no? Bueno, pues, sí. Seguramente sé que pensas. Entón, pero bueno, teño aí letras escritas, pero ainda nada como un global. Quero tamén tomarme con calmiña e o mellor que o ano me fago un disco, pero este ano seguramente xa é calmiña. Pero está guai que sigades os tres facendo movidas, tíos, que, joder, está guai o rollo de separámonos unha época e despois se verá, cada un que faga o seu rollo. Joder. Aparte, Levándolo guai. a peña do rap tedes moita máis cintura para mesturarvos entre vos, para facer cousas solos e tal, montar un grupo de rock é moito máis fodido, tío, porque atopar un batería outra vez, eso é un puto coñazo. Cando enganchas un batería hai que amarralo con grilletes, sabes? Porque senón estás fodido. Pero bueno, está guai que joder, que fagades historias novas e que renovedes, tío, e que sigades aportando aquí o rollo que ao final é o que se trata, non? Sí, hombre, sí. Pois non sei, tío, non sei se tedes aí, bueno, faláramos, Hugo, de facer un sorteo aquí coa peña, non? Mirade. Sí. Vamos a facer un sorteillo aí para, xa que non hai entradas e nos sobran aí algúns convites de algunha peña que ao final non vai vir, pois vamos a facer un sorteo aí de dos convites para o concerto de mañá. Puta madre. Entón, bueno, para a peña que está no chat, se non puidera ir, pois para un colega ou a quen lle toque, elixe. Quen quere ir, 2 persoas, 2 convites, podemos apar aí sin fallo. Pois facemos unha movida para non liarvos a vos. Non toque nin Daniel outra vez, nin a... Que participe xente que poda ir ou que poda regalar. Claro, no, pero o que facemos para non liarvos a vos, cando vos saiades, quedo meu aquí, fago sorteo con toda a peña que se queira quedar a participar. E xa está. Claro, e eso sí, xente, sede un pouco ben, participados que podades ir, joder. Si sodes 20, sodes 20, sodes 30, sodes 30, pero é que ás veces lle tocan cousas á peña que despois non vai aos bolos e é un putadón porque queda a xente sin ir. Mira, dinos aí, Cristian, joder, aquí a xente xa se anticipa, tío. Posibilidades de algún concerto sorpresa de reencontro, tío. Sinda non se separaron e xa estades falando de un concerto. Hostia, no, a verdade é que non estou pensando niso, verdad? Está planeado tamén para 2028. Sí. Que Hugo xa tatuou a fecha de 2023, o sea que xa non podemos volver. Como? Sí. Tatuaches a data ou que? A ver. A ver se se mira. Hostia, que se ve un pouco pixelado, pero, hostia, son da rúa, me cago na hostia. 2016, 2020. Sí, foi que era un grande demais ao final, A tope, tío. Sí, no, pero está guapo, tío. A ver, eu digo unha movida, Eu digo unha movida. A peña, mira, eu teño en que brazo? Non, en este non. En este tamén teño unha de arritmia, non? E hai veces que hubo unha persoa que me dice, tú eres un flipado, tío, que te tatúas o rollo do teu grupo. E digo, vamos a ver, a peña se tatúa cosas importantes para elas. Que cojones hai máis importante para ti que o teu puto grupo, tío? Exactamente, tío. Sabes, é unha lembranza de dicir, eu fixen isto, tío, cando tiña 70 anos, pero eu fixen isto e lembrarei meu, sabes? Sen máis. Non sei. Sí, por exemplo, Volk que está nos dicindo aí canis, ególatras, sabes? Pero Volk, a mañán, ímolo ver. Mira que te temos que mandar o convite aínda, non sei se te chegou xa, pero non podes. Ou podemos te quitar aínda. Sí. No, pero é certo, joder, tío, a ver, eu non me tatuaría eu que sei, aí unha portada dun disco, unha movida así tal, pero un detalle, tío, pues está guapo, joder. E aparte, queda de recordo para sempre, joder. Vos agora que tedes aí a data de fin, tío, pois xa nos están dicindo por aí gente que se flipa. O Manu está dicindo tamén sei de quen ten tatuado a Arritmia, porque o puto enfermo do Manu, ese sí que se fixo un tatuaje de Arritmia a tocho. Ten aquí media manga. Pero bueno, Manu... Mira, eu fui moi random, porque eu non tiña ningún tatuaxe fai un ano e agora teño 3, sabes? E de feito, o día antes de tatuarme, son tan de los 30, son os novos 20, que estaba pensando hasta en tatuarme a Alex Arnoso, Hugo Gueceta e Dad Base. O sea, imagínate que acaba... Palome a mí, estaba no curro e Palome. Tío, vamos a tatuar ahora de Son da Rúa, tal. Poño vos os nombres, e en plan, a ver, igual... Sí, e me dice que sí, igual. O dice, a ver, igual, mellor no, porque a ver, o grupo vai quedar para sempre, pero igual vamos a... O día de mañá tedes un problema persoal e cuidado, Tamén existe guardado con láser, non pasa nada. Esa xente tamén ten que comer, hombre. Digo vos unha cousa, o meu tío foi fai uns anos, tío, e falamos os tres. Éramos tres daquelas, en plan.
tatuamos os tres a puta A esta e tal. E me dixeron, sí, fun eu e os demais están en blancos, cabrón, sabes? Venga, bueno, A mí pasoume igual, Bueno, pero vamos A mí pasoume igual. Vale. La gente non está tatuada aún. Te la hicieron, Hugo, te la hicieron. Pois nada, mañá poñemos un tatuador na sala, tío, e a peña que se poña aí son da rúa. Tedes constancia, porque a min eso me flipa, tío. Tedes constancia de peña que se tatuara movidas vosas? Que nos etiquetaran, creo que non me sona igual. Alguna frase creo que sí, pero así o logo o algo así, O ¿no? logo así, creo que non. Hostia, Non é eso... tan... Pero no, creo que no, tío. La verdad que no son a peña que nos siga, no es menos kinky. Mañana teníamos que hacer algo así, liar a un amigo tatuador y que sortee un logo de Sonda Rúa. ¿No? Xente do chat, quen se tatúe un logo de Sonda Rúa ten unha cea paga con el estrés, o día que queira. Está feito. Sí, É hombre, que- sí. Guardo Sonda Rúa y canta bailar pegado. Versión rap. Solo Hostias. para saber eso. Tíos, acabo de quedar sin cámara y acábame de poñer el vídeo ha sido desactivado para ahorrar ancho de banda. Tedes poca cobertura aí, pode ser? Conéctate ao wifi. Que non sei por que estás con datos. Mira, saio e volvo a entrar e me conecto ao wifi. Saíde e entrade, sí. O que vos que irades, é que eu tampouco vos quero liar aquí toda a noite, Agora volvedes a sair, tíos. Ahora quedou a cara de Hugo aí. Bueno, imos esperar a ver si volven, tíos. A ver, chat, vos ler un pouco porque estábamos aquí e tal, entre que hai un pouco de retardo e tal, é complicado. Poñedeme aí preguntas que queirades que lles fagamos, que aproveitamos, mira, xa están de volta. Poñede preguntas aí que queirades que lles fagamos que llas facemos aí en 0, a ver, imos volver aquí a un convidado. Bueno, volven a non estar. Esperamos a que entren. Tedes algo que preguntarlles, alguna historia, tedes algunha anécdota que os vaya a poñer en compromiso? Puxo mo antes un minuto, vas a sacar ata carallo de nós, non, no. Estou acostumbrado a estas feiras, non hai ningún problema. E a xente do chat tamén. A ver, cantos estades aquí? Deixademe ver. Vou ir preparando o tema do sorteo, vale? Para... Como se chama o programiña do sorteo? Latch Tools. Vale, este. Vou ir preparando. De feito, igual ato podemos facer xa con eles diante. Dame un momento. Vuestro streamer de confianza. Latch Tools, aquí está. Este é o vosso programa favorito, que eu ben o sei. Estades enamorados deste programa. Tíos, a mí traime pesadelos, tío, porque en Nadal foi unha puta locura o rollo dos sorteos. Non sei se os repetirei este ano, vai estar complicado. Aí veo alguén de volta xa, non? Está desmuteados, tíos. Eu, mentres tanto, estou aquí preparando para o sorteo. Captura de ventana, deixademe ver. Vale, con esto deberíamos poder veros aquí. A ver... Vale, aí está. Hostia, pero agora está desa doble móvil ou que? E agora temos a cámara. Temos a cámara por e un lado. o audio por o meu móvil. Claro. Tío. Vaya pros. Vale. Joder, Claro, ahora sí, é que isto era o que teñamos que ter Ahora feito sí. antes, eu estaba pensando, tío. Vale, perfecto, tíos. Mirade, aproveitei e abrín o programa do sorteo porque así xa o facemos con vos diante, que vos parece? Sí, claro. Cojonudo. Vale, pois imos facer unha historia. Os focos, sí, Apaga un foco e tal, ¿no? Imos poñer comando, Sonda Rúa. Por atrás, digo. Sí, xa sei. Un deles, probablemente. Un deles, Ao do teu Claro, lado. Hai comando moita luz aí de arriba. fondo. 2 convites. Ahora mellor. Ahora mellor. Cuidado. Sí, no, tío, racha con nós. Estades listos ou que? Xa solle falta reventar a mesa que un trípode pequeniño que teño, non sei, eso de aí. No. Estou por mutearvos ata que estedes apañados e logo xa. Estades, non? Vale, perfecto. Pois mirade, eu penso que podemos facer o sorteo xa, que vos parece? E así vemos que a quen lle toca e vos me decides. A este non se lo deis, quitamos, Claro, si non nos cae bien, non lle damos. Eso é. No chat estános dicindo que a luz de atrás molesta, hostia. Os focos se os poñedes de frente mellor que de aí estades perfectos, non vos rayedes. Vale, chat. Exclamación Sonda Rúa. Poñedes no chat, eu voume borrar porque eu non quero convite. Exclamación Sonda Rúa. Copiade e pegade e poñedo aí todos os que poidades ir, non vos pasedes de freada. Nin revendades convites que vos arranco a cabeza, cabróns.
Volk, que te conocemos. Facemos un beatbox aí. ¿Dónde está Alberto? Si vos queredes tirar aí unha capela non teño ningún problema, Mira, sabes o tema, tío? Eu mañá vou facer unha capela que acabei de escribir onte ás 2:30 da mañá, tío. Vale, tus huevos. Mira, nunca estou nervioso cando fago unha capela porque sempre estou interiorizados, pero de mañá dixen, me vou escribir un especial por último bolo. Sí? A ver como sale eso. E non lle podes mandar os 10 primeiros segundos aquí un momento para facernos aí mini spoiler, o que? Ai, como te metín nunha preta. Ah, deixa para mañán, tío, deixa para mañán. Non te preocupes. Mira, estás apuntando peña, parece... Hostia, pero tanta xente se quedou sin entradas, tíos. Porque polo de pronto xa hai 19. A peña que está revendendo e todo, tío, que onte mirei en Twitter unha rapaza que Sí. dice, paguei 33 euros pola entrada Que Sol da Rúa. dis, tío? Para que valera polas dúas. Non sei. Hostia, tío. Joder, eso é o puto peor. Es el mercado, amigo. Rodrigo Rato, está aí, los Crypto Bros. Vou a ter que facer eu reventas. Chat, vendo 2 convites, 50 pavos cada un. Dinos aí no chat, SAP 1610, agora de reventa están a 33, pero onde están a 33, tío? É que a peña, tío, a peña se ven arribísima con esas movidas, tío, me cago en Dios. Hostia, chaval, que puta cara. De Amiancete eu paguei 33, pero por 2. Ah, bueno, pero eso sí, ¿no? Bueno, va a ser casi o que valen. Sí. Vale. Pero, tío, Non son tan importantes. que a peña este vendendo por 3 euros más para tomarse una cerveza é para arrancar esa cabeza, É que, non sei. Dis que todos os que estamos aquí estamos convidados a primeira cerve mañán. Se vos convida a Son da Rúa, eu teño ningún problema. Se viris pola Sonar, unha ronda de vaqueritos, é que aquí non decimos chupitos no condado, bueno, é unha tontería miña. Decimos vaqueritos. Entón, quen veña mañá a Sonar, de parte de Alberto Busto, con unha careta, ten un chupito. Non fagas eso, que estos van, Vámonos. Estos van. Paga Galún. Mirade, está poñendo aí a Ronnie, eu vendo 2 entradas a precio de coste que 2 colegas non poden vir. Bueno, pues eso está guai, tío. Grande. Así hai que ser todo. Jodéndonos o sorteo. Ahora Así hai que ser todo. Si se compran xa, non, os sorteos son de gracia. No, pero o sorteo temos 20 apuntados xa. A Ronnie, escribidelle a Ronnie que necesite un par de entradas. Esperade o sorteo, a ver se vos toca. E despois, se non vos toca... Eu non fago máis a capela, Xose. Xa fixen unha, xa non me gustou. Dale, feito unha capela. Non teño capelas. Non sei hacer eso. Hugo, tes ganas de facelo, tío. Pero non o podo facer, o do último tema, tío. Pero faite outro calquera, joder. A ver. Do teu grupo solitario. Eso. Ves? Ya hai beef aquí. No, me podo facer do último tema, ou así. Vale. Pero... Bailar de lejos no es bailar. Como estar bailando solo. Eso va a ser Hugo Gueceta. Sí, Rollito Alejandro Sanz, digo Sergio Dalma. No, de 1991 a cousa pintaban unha virada. Nada, me fago o último tema. Veña, adiante. Espera, que entón poñémolo aquí a pantalla máis tocha. Espera un segundo. Hostia. Bueno, facer un pouco máis en agudo. A ver se chego a agudo que non cheguei na Candeloria. Hostias, espera, que agora teño que recolocar isto. Dame un segundo. Que non chegaches ao agudo na Candeloria, dis. Te lo grababa no, eu. Que... porque a capela non o fago no tono que gravamos o tema. Entón me veño arriba e fago máis agudo. Aquel día estaba nervioso e empezou a Candeloria metí un gallito, E despois non chegou. Bueno, un gallito, sí. todo mal se xa ese, joder. O que pasa que se ve un chisquiño borroso, pero vese. Vale, aí estás un pouco máis tocho. Porque non faces un... Veña, adiante. El escenario es tuyo, Rosa. O micro entendo que está por aquí, non móvil. O resto non faga de ruido, porque entra un ruido de la hostia. Dios mío. Vamos. Que vais a sair non vai sonar? Vale. Vai rematar un ciclo, xa chegou a hora. E aqueles que pasaban de nos falanos agora, acende ese micro en unha minora. Teño moita clase, pero non traballadora. Bota para fora, chaman a ser Rafa Zamora. Nacis pola rúa con pintas de Rafa Mora. Cunha roja igual de pola súa cazadora. E nos medios ninguén os ignora. Fuck,
Sempre quixeron ser máis ca ti, máis ca el, máis ca ela. Xa temos máis canas que ganas, fela. Non fixemos isto por ser estrelas. Ti nun gaso na Rapso nas camela, nomas para puto Abascal, na sala atrás dun cristal, o son da rúa non o cala un fiscal. Querían petar moito neno rollo Bisbal, e tras escutarme o grupo tiñan hernia discal. E agora aquí imos deixar, están poñendo temas nosos ate polo luar, están chamando localitos que vayamos tocar, e o morao de vaquilitos pola barra dun bar, cun par de problemas a meia tarde. Teñen moita boca por hilo se perden, con todo o que pasa pouco arde, polo menos dome lume para prender un verde, perde. Ese medo irracional, tira sempre pra fronte cando todo vaya mal, que por que protesto por todo chaval. Non me sei o Padre Nuestro, seima internacional en galego. E logo en que imos rimar, que por que deixamos isto non paran de preguntar. O salseo de merda para Shakira Piqué. Soterramos la semente, pero a loita sigue en pé. Yeah! Aplausos aí no chat, joder. Ande, Hugo. De puta madre, tíos. Dúas libretas para escribir unha canción. Agora xa me deixaches unha pregunta a huevo. Que pasa? Que agora chama a moitos sitios que antes non chamaban ou que? Acordoulles agora? Sí, unos poquitos, Sí, ¿no? sí. Algúns concellos, algúns festis, e algún canal público de televisión que por lo que sea dirá, bueno, estos que se vayan xa. Pero como? Canal de Twitch, incluso. Pero esa canle comeza por T e acaba por G ou como é? Non sé. Ahora salimos hasta no telexornal, me cago na que nos pariu. Bueno, pues digo eu, hostia, foiseme a puta flapa, tío, que mentres estaba rapeando lembrouseme unha historia que che quería preguntar, que vos quería preguntar e non me lembro. Pero bueno, que sí, que supoño que sí, xa sei o que vos quería preguntar, hostia. Digo que a min extrañoume, tíos, cando dixestedes que o deixabades, que o deixarades antes dos festis do verán. Eu pensei que o lóxico sería facer os festis do verán e despois despedirse, non? Por que foi esa decisión así? A ver, eu creo que foi un pouco porque, aparte, como que mentalmente, sabes, é rollo, quero parar, sabes, porque rollo eu, por X ou por B, ao final, sempre que si entro grupo, chollo, movidas miñas persoais e tal, que como que ando moi a full, tío, e teño que relaxar, Hugo, tens que parar, sabes, o sea... Entendo. Entón, Total. é como que rollo, eu polo menos, persoalmente, cando Sí. falamos isto, pois falamos tamén entre os tres, obviamente, pero como que eu dixen, buah, tío, ten que ser antes do verán, porque eu preciso relax, Sí. tío, o sea... Entón, sí que é unha pena do punto de vista, joder, non aproveitar eses últimos festis, ¿no? Que ao final, pois ibas a ter bastantes, Sí, ibas a ganar uns cartiños tamén e tal, pero foi rollo, tío, non, porque se o que sintes e o que precisas, hai que parar Total. antes do verán. O sea, a mí tamén me apetecía stop e como falámoslo xa fai, non sei, 10 meses ou así. Sí, e xa pechamos a data. Si non sería, claro, ainda deixalo cando falamos deixalo dentro da medio, así, en plan, queremos deixalo que estamos rayados e a tope con todo e tal, e hostia, estar un ano e pico máis. Sí, cuadrou. Además que estuvemos os tres de acordo. No momento que saltou a palestra o tema, que dixo Hugo, creo que nun ensayo, foi como estamos todos de acordo, porque a meses non levamos moito tempo en xeral os tres currando e nos estaba dando a vida. Sí. Entón acabamos un pouco queimados. É unha boa Así decisión, que, tío. O primeiro é a cabeza e cando a cabeza che di que hai que parar e punto. Porque aparte, joder, a peña ao mellor dende de fora non é consciente do complicado que é ter un traballo e ter un grupo. Ter un grupo ao voso nivel, que non é ter un grupo de quedo los domingos para tocar con mis amigos, non, é ter un grupo de ensayo frecuentemente e teño que ir a tocar a tomar polo cu cada 2x3 e o lunes teño que estar currando e tal. Eso desgasta moitísimo. No, e que ao final, joder, é rollo, construimos algo tan guai, tío, que rollo, porque vamos a alargar a movida máis do que ao mellor debería para logo, sabes, sentir presión ou sentirnos mal entre nós ou xerar desconfianzas ou Total. rollo, what the fuck, tío, nos sacamos mañá, nos vamos a dar un abrazo os tres e non temos rencillas entre nós, nin malos rollos, sabes, que dicir, igual que cando deixas nunha relación, tío, o mellor que podes entender é que hai, pois, amor despois do amor nunha relación e despois no grupo igual, tío. Si volvemos algún día, pues que sea, porque nos apetece. O tal, e non seguir por seguir. E non por... Claro. Pero será tamén unha película diferente, porque, home, non sei vos, pero eu que levo uns cantos anos antes de incluso de vos, e pois, adicando moito tempo... Perdón, dende que ano estás ti facendo música, chaval? Eu, dende 2013, 2012...
Pero bueno, eso non é a Eu película. en castelán, o que pasa é que dende No, antes. Pero refírome antes de entrar no grupo. Pelexa o non día sei se antes, pode tíos. joder, pero pode ser tamén a Aquí madriña. los raperos midiéndose las pirolas. Mi madriña, Los chaval. hombres raperos midiéndose las Vamos. pirolas. A cuestión é que tamén, joder, eu pensei do punto de vista de tamén o descanso, de disfrutar un pouco da vida por exemplo, os fines de semana e tal, poder Sí, tamén tíos. joder, que non chegues a mellor unha idea e digas, hostia, dedicarlle hostia de tempo a miña vida música, a mellor apetecíame facer 4 cousiñas, viaxar ou A aquilo outro, moto, tal. a dar unhas A moto. curriñas ca Que sí, moto, tíos, que sí. claro. Que é E certo, non, tío. non o fixen. É así, eu Claro. non coñezo o que ter a cabeza liberada de todo eso, que chego unha fin de olvidarme e tal. Eu non coñezo. O sea, a único momento da miña vida onde coñecín esa sensación, sendo medianamente adulto, foi na pandemia. Dicir, bueno, me la rasco porque non teño outra cosa que facer. Si non, sempre estás con algo. Bueno, y que ti tampouco paras, cabrón. Ti andas a todo tamén. Xa, pero eso xa é defecto persoal meu que me invitan a cualquier cosa e vou, sabes? Pero bueno, eso é o que hai. Estános dicindo Cristian aí que si facedes unha batalla de galos, pois pouco lle faltou aí. Estou retirado desas cousas, tío. Ainda me dice a veces Peña, por que non vas a unha batalla de gallos? E te que vou ir aí a un rapaz de 16 años diga que mi madre é unha puta e non sei que. Xa, tío, xa. É que a mí molan, a mí que coste que me molan. E de feito algunha vez pensei si era posible facer un Twitch por temas de delay e tal. O que pasa é que necesitaría peña con vos micros, boas cámaras, todo hostia, e peña pro sobre todo, porque joder. Claro, a mí me mola, aí tamén. O tema- E nos meus tempos eu comecei, de feito, escribía letras antes, pero eu cando comecei como nome artístico, que era Vos, para que non o sepa. Hugo Boss, No. Que o primeiro grafiti que puxen Vos con 2 horas do cagao que estaba e mirei para atrás todo chulo con meus colegas, rollo, mira que grafiti, que manote. E digo, hostia, mierda, que puxen 2 horas en vez de 2 S. Hostia, bus. E nada, eu empecé nas batallas, tío, facendo batallas. Era castelán falante. Bueno, estaba comenzando a falar en galego, pero ainda facía música en castelán. Con 16, 17 anos. Comecei aí nas batallas. E me mola e me parece un rollo que está moi guai cando te enseño e cando, joder, te mérito. Pero claro, como rollo, hai moita niñatada tamén e moita... Claro, a ver, todo ten idades, tío. A mí parece un rollo dificilísimo, O sea, a mí parece super complicado. E a peña que o fai ben, tío, cando vexo a FMS e tal. Outro día, no bolo este que estivemos en Vigo, o DJ da rapaza que tocou antes de nós, ese tipo de DJ na FMS, estivemos falando así un pouco e tal. Que por certo, flipei co DJ, o sea, xa era unha puta ida de olla. Joder, cando vexo peña rollo Bennett e peña desta, digo, como cojones lo hacen, sabes? A mí pareceme pura maxia. Eu do Bennett que son fan absoluto. Logo o resto hai algúns que se mandan máis, outros menos, hai algúns que tamén que se preparan movidas, obviamente. Pero hai peña que dice, what the fuck, tío, como eres capaz de fazer isto? É que é increíble, tío, é increíble. O sea, a min, ás veces, cando escribo unha puta letra nunha canción de rock ou de metal, sabes, que tardo 3 semanas en facer a puta letra, sabes, e digo, este fulano se la escupe así e vale, xa vale pa un tema, sabes? Fan temas improvisados. Pareceme, hostia, un rollo complicadísimo. E algunha vez pensei, tío, en Twitch si era viable. O que pasa que necesitaría moi boas conexións, boas cámaras, boas micros e sobre todo peña moi pro, porque a peña que fai freestyle mal, eso sí que é duro, sabes? Digo, que se lo garanto. Non hai fallo. Que veña se lo garanto. Tíos, non vos quero liar moito, que eu estou de puta madre, pero si... Sin fallo, o Dani que está aquí ca moza, que é eslovaca, e se está rayando ali. Entón ven agora de celudar a decir que o seu grupo favorito é Son da Rúa e que ven desde Eslovaquia a vernos. Ah, sí? Joder, de puta madre, tío. Por certo, que nos preguntaba Volk por aí antes que o anotei, que faledes un pouco de quen abre a noite mañán e tal. Porque tedes un bolo antes que vos, non? Sí, ao final ven o Pirata tamén, vais soltar un par de temiñas. O Pirata de Maceda vais soltar un par de temiñas e despois logo a peña de GHZ das Neves que colaboraron con nós, bueno, comigo en Beleno e co grupo en Té con Canela, que é un tema que gravamos fai anos e a peña que sempre toca con nós ali en Ponte, que temos moito cariño, que vai vir mañá tamén a abrir o bolo. Pero fan un bolo antes que vos, non? Ou non é unha colabo? 20 minutiños e o Pirata mandarase 10-12 minutos. O sea, farán como media hora un pouco máis entre os dous para abrir o concerto e ir quecendo. Vale. Estános preguntando aí no chat a que hora empezades vos. Esa é a típica pregunta para vir a última hora e apurarlle os Cuba Libres antes. Nos 10 menos 20, ¿no? 21 a 40. No, hai que decir a hora de Iván, porque sempre parece... Non pasa nada. 21 a 40 para as persoas, para Iván a 21 a 10. Os concertos empezaron 9, pero planchados. Sí, portas 8:30, concertos 9, Hostia. Son da Rúa 21 a 40. É cediño, tío. Sí,
Sí, cediño. sí, o que pasa é que ali as 12 ten que estar todo Dios fora Xa, xa, tío. todo reunido. É unha costume que se pillou agora, tío, que son de Lugo e que me criei tocando no clavi e tal. No clavi tocábamos ás 12 da noite o primeiro grupo, tío, sabes? E rematábamos ás 3 da mañá. Antes da pandemia. Ahora hai concertos a 7 e 8 da tarde. Sí, No, tío. pero antes da pandemia había unha restricción de horarios deste estilo que sempre nunca Depende do local. No, pero incluso nos na Mardi locales. tocamos tarde, joder, na Mardi en Coruña tocamos ás 11 algo. Sí, na Mardi sí, pero por esta zona, que son Santiago, Vigo e tal, a maioría dos locais de concertos, polo menos os pequenos e os grandes, bueno, os grandes un pouco máis. Pero no, os grandes hai algún que igual remata un concerto ás 3 da mañá, pero a maioría dos concertos sí que son hostia de cedo, non entendo por qué. Sí, porque, tío, joder, tens que ir hacia no. Joder, en Lugo non podes facer un concerto a esas horas porque a peña está de tapas. Mira, estános preguntando aí Carballator cando é o sorteo. É certo que nos deixamos o sorteo aí a metade. Imos volver á pantalla do sorteo e facémolo, tíos. Que a peña está aí esperando. A ver, A xente esperade. do chat, si lle gustan as faladas sin sentido, que siga un Instagram aí que se chama Faladas Ligeras. Xa o vi. Foi un Instagram que fixen eu para subir comidas de olla de Iván. Sí, Esa está tremendo como se escribe. Para subir fotos e vídeos de Iván e Alex comendo ya olla. Hijo de puta. Faladas Ligeras. Que cabrón. Vale, pois, xente, exclamación son da rúa para o sorteo, que si queda alguén, estades 26 anotados, apuntades vos os que poidades, tedes 10 segundos, e lanzamos o sorteo. Estános dicindo aí o Manu, eu facía bolos na Capitol e creo que non se podía facer bolos máis aló das 12. Fai 10 anos aprox, sí, pode ser. Hostia, porque isto non vale cousa de tal. Sí, non é de... O tema dese non é da pandemia. Outra cousa é que algunhas Na zonas- Capitol, polo menos non é da pandemia. Na Capitol, salas pequenas de Santiago, Vigo, Pasa, xa te pasa. digo, non sei se na máscara... Come on, everybody. Oh, Come on, everybody. No. The interview to nice to meet you. Hola, soy Clara. Encantado. Vaya las preguntas de quién es su favorito. ¿Cuál es tu grupo favorito? Son Darúa. Encantoume que lle mandaches traducir e traducicho castelán, sabes? O sea... Galego, castelán, inglés. Vale. ¿Cuál es tu canción favorita? Hugo. Eu non me enterei deso, Casi. Ah, Claridade. Mira, goles son da rúa. Que dixo? Que non nos coitei. Claridade. Vale. Sí. Pues, caralludo, pues nada, tíos. Estános preguntando por aquí que si as entradas lle tocan á mesma persoa as dúas, sí, non? ¿Cómo? É un sorteo e a quen lle toque son 2 convites para esa persoa, non? Dos convites, sí, Vale. Perfecto. Bueno, pois eu penso que xa estamos, tíos. Imos tirar o sorteo, como vedes aí? Espera, que isto Espera, imos lle baixar o volume, tío, porque isto mete un cristo de la hostia. Vale, bueno, xente, moita sorte. E o que lle toque, vémonos mañan ali na Capitol. Aí o vai. A ver, Ni meteche la til, Bueno, tíos, en mayúscula. O son do vicio, nos poñe por aí. Esto xa era ludopatía, Ese. E aquí, Dabu 91 aí. Pero Dabu, tesos que escribir no chat aí, para ver que non eres un bot. Dabu, do 91, o mellor ano que hai, tío. Mañán vaquerites. Dabu, hostia, primeiro plano non, esperade, un convidado aquí. Dabu, tesos que escribir aí no chat, para saber que sigues vivo aquí e que non eres un bot, porque ás veces a peña mete bots, tío, para Que se ven las fechas. por o de pronto non está escribindo, Que veña para aquí. Pero que veña a saludar, que Somos comunistas. Tú flipando. Vamos a montar aquí un... Aí está Dabu. Bueno, pues tío, parabéns. Davo, virás, ¿no? Virás ao concerto. Coñecedelo vos? No. Dabu, tío, mándalles unha mensaxe a... Bueno, mándame a min por privado, mándame un susurro aquí por Twitch e mándasme o correo e xa yo paso. Sí, señor, Dabu, eres un grande, tío. Non serás do Depor ou así? No, que de Ourense non creo. Cuidado con ese tema, Hugo, que están as cousas moi quentes. Estou de coña, me estou troleando. Están as cousas moi quentes. Que pasa? Cuánta peña aí, Hostia.
Pero vos que tedes un ensayo e unha boda aí, cabróns. Una boda gitana. Una boda gitana. De puta madre. Estes son os que abren mañá o bolo, o GHZ. Puta Aquí madre de aí. Nave City. Temazo aí, temazo, que yo dixen un día aí por Instagram, molome moito. Ese tema que sacache está moi guapo, tío. Sí, señor. Mañán falaro, non? Eso é. Pois eu ali estarei, tío. Enorme. Bueno, tíos, pois nada, non sei se nos queda algo por aí que queríades contar ou nos vemos xa mañá na festa. Nada, o único iso é o tema de, se non che importa, de salir coas caretas de Alberto Busto. Que a tomar por culo, cabrón. Bueno, Que xa chao, están- son da xa- rúa. Xa están impresas. E outra cousa que teño que decir, que va a decir outra vez Hugo yendo del más guai, que ninguén batiu ainda o meu récord Buah, é verdade, tío. del juego ese del Aldi. É verdade. Hubo peña, 16. Hugo Peña, Hugo. Sí, ese, tío. Claro. Robaches de 16 birras. No, pero gañei un xogo que aún nadie batió. Sigo Mira, sin- hubo xente, Hugo, que me mandou por privado, en plan, mandoume por privado. Digo que hubo peña que me mandou por privado capturas poñendo, mira, hice 20 y tantas. E eu, sí, xa, con Google, hijo de puta. Pero fai en directo, sabes? No, Hugo aquí foi o puto máster, tío. Eso é así. Non sei como, verdad? Ah, sí, que xogou. E me jodió Podemos. É certo, tío, é certo, como siempre. Pois moi guai, tíos. Pois nada, que moitísimas grazas por vir, peña, que saia todo moi guai mañán, que nos vemos ali. Eu non me poderei quedar despois, pero a saudarvos seguro que sí. E nada, que moitas grazas por vir e que aliedes mañán que arda a puta Capitol, joder. Nada, gracias Vale. a Un rico grande a todos e a Y- toda a peña do chat. Vémonos E mañá. gracias a ti, vémonos mañá, tío. E que estades aquí convidados para os seguintes proxectos, Perfecto, Vale, tío. tío. E nada, mañá fálame por aí que ainda tomamos algunha nova backstage antes de empezar, vale? Veña, feito, bicazos, tíos. Chao, chao. Grandes son da rúa aí. Bueno, xente. Hostia, canto puto tempo levamos aquí? Porque eu tiña isto... Levamos hora e media xa coa tontería. Non sei se faremos moito máis, non? Moitas grazas aí por esa sub Take 24 ou Take 24 non sei. Hoxe foi tamén soe ser bastante improvisado o rollo, hoxe xa foi a atracalos aquí directamente no ensayo, pero bueno, hoxe tiña que ser así, non? Para quentar un poquinho para a festa para mañán. Penso que imos a pasar moi guai, moi guai. E eu creo que pecharemos por aquí o directo hoxe, porque meternos agora cos Martín Codas despois de 1 hora e 40 minutos é un pouco tontería. Podemos deixalo para ao mellor o domingo, tío, se me apetece. Falamos por Instagram. Que non me sigan Instagram, tedes por aí abaixo o rollo. E ao mellor o domingo nos podemos meter cos Martín Codas xa con máis calma, non? Porque meternos agora para facelo a medias é un pouco tontería. Moitísimas grazas porque viñestedes mogollón de peña, joder, vin esta de 78 persoas agora, moi guai. Últimamente vides mogollón e agradezo polo da hostia. E nada, que penso que sí, que ao mellor o domingo ou a semana que ven. Se podo o domingo, se non me lío o sábado ou cosas raras, podemos abrir un directo de tarde e facemos eso calmadamente tomándonos aquí unhas en familia. E a semana que ven xa pensaremos. Estou indo semana a semana, tíos. Non estou planexando grandes cousas porque a vida dá volcos que nunca se sabe. Agora ven o verán, veñen os concertos e bueno, teño que apretar un pouco máis os ensaios e tal, e de tempo vimos un poquinho máis fodidos. Pero bueno, seguiremos por aquí, que moitas grazas por vir, que nada, que o tema dos Martín Codas que o deixamos para o domingo, están en fase de votacións, vale? Están votando o xurado, está votando os finalistas. Non sei se hai peña por aquí que estades no xurado, bueno, no xurado non, haberá peña que vota despois, no xurado non creo que viñera nadie por aquí. Pero bueno, vémolo con calma porque botei un ollo e hai moitísima calidade, tíos. Anotouse moitísima peña e este ano creo que podo dicir que en case todas as categorías hai moita calidade. Bueno, en case todas, non, en todas. Eu anoteime, aparte do musical, anoteime como medio de comunicación. Tamén está o Rodri por aí. Eso un pouco a tirar a ficha, sabedes? Supoño que gañará algún medio tradicional. Pero molaríame que gañase, inda que fose Rodri, molaríame que gañase algún xeito distinto de promocionar a música hoxe en día para a xente máis nova, TikTok, Twitch, non sei, algún influencer, algo así. Estaría guai tamén,
sair un pouco do de sempre, que a min encantan os podcasts, por exemplo, molanme moito e tal, pero creo que tamén hai que empezar a dar cabida no circuito galego a novas redes, non a novas persoas, senón a novas redes. O que fai Rodri, por exemplo, en TikTok ten moita máis relevancia do que ao mellor pode parecer, porque ao mellor hai webs por aí que teñen un número de persoas e o Rodri saca un vídeo e o ven 10.000 persoas, sabedes? Entón, estaría guai que salira, por exemplo, Rodri como finalista, molaría moito. Pero bueno, nada, peña, que... Aí estaba Rodri por aí escondido, joder. Nada, que nos piramos, tíos, que a mellor o domingo volvemos por aquí, facemos un pouco de Martín Kodax, xa vos lo direi polo Instagram. Moitas grazas por vir tanta peña, moitas grazas por ese tren del hype. Hoxe caeron aquí subs como unha puta locura. Flipo, de verdade, moitas grazas. E que nada máis, tíos, que nos imos ir con Son da Rúa. Que vos parece se lle pinchamos aí para despedirnos o temiña novo de Son da Rúa? E mañán nos vemos na Capitol. A quen vayades por ali, xa sabedes, eu non vos poño cara a todos e a todas, algún sí, os que non, podedesme decir, yo soy Pepito los Palotes en el Twitch e nos saudamos, vale? Que me apetece poñervos cara, basicamente. Nada máis, xente. Pincho aquí Son da Rúa, espero que o pasarades guai. Quen este mañana na Capitol, vémonos, e que non, vémonos na seguinte. Igual o domingo, non o descarto. Vicos, peña, a cuidarse. Vai rematar un ciclo, xa chegou a hora. E aqueles que pasaban de nos falannos agora. Acendese micro, que non aminora. Teñen moita clase, pero non traballadora. Bota pra fora, chaman a Sarrapa Zamora. Nacis pola rúa con pintas de Rafa Mora. Con arroz igual de pola súa cazadora. E nos medios ninguén os ignora. Fuck, sempre quixeron ser máis ca ti, máis ca el, máis ca ela. Xa temos máis canas que ganas pela. Non fixemos isto por ser estrelas. Ti nunca sonache rap, sonas camela. No más para o puto Abascal. Na sala atrás dun cristal. O Son da Rúa non o cala un fiscal. Querían petar moito neno rollo bisbal. E tras escuitarme o grupo tiñan hernia discal. E agora aquí mos deixar. Están poñendo temas nosos até polo luar. Están chamando localitos que vayamos tocar. Eu morao de baquetitos pola barra dun bar. Un par de problemas a meia tarde. Teñen moita boca por ela se perden. En todo o que pasa pouco arde. Polo menos dame lume pra prender un verde. Verde, ese medo irracional. Tira sempre pra diante cando todo vaya mal. Que porque protesto por todo chaval. Non me sei o Padre Nuestro, sei na internacional en jalejo. E logo onquimos rimar, que porque deixamos isto non paran de preguntar. O salseo de merda para Shakira Piqué. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é, como é. Soterramos la semente pero a loita sigue en pé. Como é, como é, como é.